Estamos a facer un obradoiro de danza galega. Para empezar, hai que levantar os brazos á altura dos ollos. Para aí vamos a avanzar en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Xa tedes o balseo, agora imos facer así, que este é o punto. Co pé esquerdo pisas, en diagonal. E despois, co pé dereito, un salto para dentro.